sí. Hoxe é un gran día para a pesca no Ulla, concurso internacional do salmón. Estamos a 11 de maio e o Ulla aínda non deu o primeiro ansiado salmón. A decir dos expertos, o río non está en óptimas condicións para pescar. Ten demasiada auga e a efectividade dos señuelos non é boa. Que está todo como carallo aquí. Aquí la chita que pescar. Vai dar comezo a primeira quenda do concurso. Aquí leva cucharilla nada. E agora está algo máis, fai algo máis de remanso.
auténtico lugareño. O ao revés de todos. Moitos, Estaba aquí, vou arriesgarlle un cebo. Vou arriesgarlle un... Pois, sí, 3. Escaparonche 3, pero non está a noite 3 como libro, non? Ponche así, ponche está así. E ponlle aí campeón del concurso del salmón del año 2024. Bueno. Dali de baixo ben alto tamén, non? Aí, como se chama, non? Como que é o nome deste? Socio B. Eu sei que vai haber pinchiño. Vai haber reunión cos amigos ou que? Ahora vamos a tomar los desayunos. Hombre. Tens que tomar un pincho. No, aquí o jefe vai me traballar. Despois de traballar vamos a ver pincho porque sí que teño... Sí. Pues vamos para ahí, vete. A ver, que me diga Miguel onde vamos e se vamos agora. El lunes moito menos. El lunes se chove algo, sí. Madre mía. Xa solo por esto merece a pena vir pescar. Pico, pico. Vente bota. No tenía apetito ni un cara ahora. No. Vamos a salir mañana. Hai 2 anos hubo que agardar o concurso para que saíra o primeiro salmón da temporada, que foi na primeira manga. Está a piques de rematar a primeira quenda do concurso, non houbo capturas polo de agora. A punto de comezar a segunda quenda estamos con Julio Gallego, un dos veteranos. Julio, estás te preparando xa para o teu turno? A ver si quieren comer. Con que vas pescar hoxe? Con cebo. Con cebo. Como pensas, o río vai moi cheo, din que non as condicións non son moi boas para pescar, non? Las condiciones no son buenas, pero es que salmones tampoco se ven, entonces las dos cosas a la vez nos dejan un desastre de pesca. A ver si tenemos suerte, pero difícil lo vemos todos. A túa oportunidade é hoxe, que mañá non estás, non? Mañana non estou. O sea que hoxe vas disfrutar do río, vas tentar sacar un salmón. Intentaremos, pero con pouca ilusión, porque a vista dos acontecimientos e do que vai sucedendo, isto vai Cada a vez medias. vámonos desanimando cada vez máis, verdad? Ano tras ano. Antes viña un con unha ilusión tremenda, collese ou non collese, pero ahora nos queda un pouquiño así de ilusión para A ilusión para de rendirnos. tentar de pescalo e de reunirse cos amigos, ao fin e ao cabo. Eso é o que nos eso vale que o en atrae. este momento. Moi ben, pois moita sorte. Gracias. A corriente, sí. Oye, Miguel. Pero chegas ou te vas? Ai, chega, xa pescar. E de usala, Ya no lo yutas, ben. Estaban elixindo batería, Ignacio,
hacia Santiago. Y yo decía, ¿por qué no abres uno en Vigo? Decía el abuelo que... Arturo Parada foi campeón do concurso fai uns 5 anos. Arturo, hoxe, tal e como vemos o río, vai precisar unha intervención quirúrxica. Vai a precisar moito, vai a precisar uns cantos cubos de auga para quitar. Para quitar, Porque non leva para moita poñer. auga. Leva demasiada para a pesca, verdad? Penso que o salmón está preocupado en subir a corrente, pero non para picar, me parece. A ver se baixa un pouquiño e despois os compañeiros o sacan. Estiveche na primeira manga Estuve pescando. na primeira Como manga. foi? Bueno, abaixo en Venezuela, pois para o sitio máis pescable, arriba xa nada, non tapaba a agua, tapaba os postos e todo, o sea, que bueno, nada. Estaba moi crecido. Está moi crecido, moi crecido. E con que pescache? Eu pesquei con cucharilla, tuve todo o tempo con cucharilla, pero vamos, pero estaba moi crecido. E por abaixo, pois bueno, podíase pescar algo, pero bueno, pero non había, non vimos nada. Polo menos o día está bonito e podes Eso disfrutar de sí. estar aquí. E además veise os amigos que vemos todos os anos, pois mira, os vemos os de Eso novo. engancha Os para vemos de volver outro novo. ano. Un ano máis vellos, pero bueno, Máis expertos. máis expertos, sí. Salva Ortega, das orillas do Ulla. Vexote moi preparado. Bueno, pois a verdade é que como cada ano sempre vimos a seguir a facer un reportaxe bastante intenso do concurso do salmón e este ano hai que vir máis preparados que nunca porque os ríos están altísimos. Está moi crecido, verdad? Sí, co cal imos sacar moitas fotos de pescadores e pouca de peixe. Pouca de salmón. Pouca de peixe, sí. Bueno, o río leva así desde o inicio da campaña, desde o primeiro día, e nada, queda esperar a que baixa, que se compoña un pouquiño o río e a ver se sale algún salmón. A ver se mañan hai máis sorte, porque hoxe non vos vexo con moito... Sí, pois Moito ánimo. seguramente que sí. Normalmente os sábados os pantanos non acostumbran a abrir. claro. Sí, e hai Igual posibilidade eso de que axuda. baixe, claro, de que baixe o río. Con que baixe unha cuarta, non fai falta que baixe máis, xa se vai poñer pescable. Eu chamo a atención iso, ali diante de todo. Igual. Va a venir alguén. Ata o río Ulla acércanse pescadores de distintos lugares. Temos un pescador que vén do río Eo, Francisco Javier Rois Taracho. Xa pescache na última manga, na primeira da mañán. Como foi? Pois foi máis ou menos como a todos que pescamos na primeira manga. O río está moi alto e non hai salmóns tampouco, non hai peces, entonces ao non haber peces, pois intentamos, facemos o que podemos, pero non o conseguimos porque non hai peces. E creo que hasta os ánimos tampouco están moi aló, polo tanto, tampouco había moita xente a primeira hora, non? Pescando. Os ánimos temos, porque sí. aparte que é a primeira vez que veño pescar aquí, e tiña ganas de vir, bueno, pues, o río xa o pescara, pero non no campeonato, viñera a pescar o salmón aquí. O río é precioso, pasa que está moi alto e, bueno, está como está. E os pescadores non podemos máis que queixarnos tamén, o sea que se non é por unha cousa, é porque non hai peces ou porque está moi alto, algún problema temos sempre. Mañán dice que vai a estar mellor. Sí, Vai a presa e vai a estar un pouco máis baixa. Cerran a presa, entonces creo que vai ter con menos nivel, pero claro, seguimos tendo o mesmo problema de peces. Sí. O caso é que se caixa peces, se hai peces, pois haberá máis socios de coller o campano do Ulla. Aínda dixerindo a festa da Troita da Ponte Nova que tantísimo éxito tivo este ano. Eso non é fácil dixerilo este ano,
Este ano foi algo realmente grandioso e algo realmente que nos encheu, que nos deu muchísimo traballo, pero bueno, compensado con que a xente que nos deu a enhorabuena e que, bueno, sin palabras, realmente sin palabras. Vai ser moi difícil xa o dixen varias veces, de superar esta E que non sei edición. onde vades a chegar, porque todo o mundo que lle preguntas quere voltar o ano que ven, entonces vades a ir acollendo cada vez máis e máis público. Eso é o que Non me vades a dar Eso é o cabida. que me dice Darío, o alcalde, dice, e para o ano que ven que ides facer? Bueno, pois algo argallaremos, algo teremos que facer para que esta festa pois siga consolidada e que siga tendo o ambiente festivo e a repercusión mediática que ten sempre. Concluíron as 2 mangas da mañá. Polo de agora non hai capturas. O río sigue moi crecido. Algúns son horas de repoñer forzas. Algúns dos pescadores xantarán por aquí de campaña, outros van aos restaurantes, pero ás 4 da tarde volvemos para as 2 mangas que quedan no día de hoxe. Pero churrasco, que máis hai que fazer? Nada, preparar a mesa. De punter mantei, porque teño guardador por dentro, como licencia do bloco. A miña padre non sei que Acaban de dar comezo as 2 mangas da tarde. Imos ver como se comporta o río. Tienes que empezar con la tuya. Por lo menos si le picas al monte de llevarme de sueltas, de 4 los que correspondan. Aquí que te dan 4, ¿no? Estamos con Salvador Ortega. Está a punto de concluir a quenda da tarde. Salvador, estamos pescando ou non? Como está o río? Bueno, o río non está para pescar, o sea, trae unha cantidade de agua que non se dá nin pescado, vamos. Ben moi crecido. Moi crecido e eso que baixou, porque o outro día, o sábado pasado, tiña un coto pa aquí e xa non pesquei nada no río, porque traía 1 metro máis de agua ainda que hoxe. Que hoxe. E hoxe ainda ten 1 metro de máis do normal. Ainda o complica máis. Ainda o complica tamén. E vistes algo días anteriores? Nada, eu non vi nada. Xa non había que ver porque o río viña totalmente como barro e tan crecido que é imposible. A non ser que salten fora da agua, pois xa non sei. Vemos que está complicada a cousa, pero vámoslo a intentar ata o final. Sí, vámoslo a intentar porque isto é unha cousa que hai que intentar sempre. E cando menos pensas, ao mellor, pois aparece un por aí e se pica. E che dá sorpresa. Pero é moi difícil porque hai moi pouquiños salmóns e o río está así tan mal que prácticamente xa lle saca unha gana de pescar, vamos. Estaba pescando a cebo, agora vou coller a caña da cucharilla a ver se que a cucharilla se fai algo, pero vexo moi difícil e moi complicado, vamos. Tal como ven o río e os poucos salmóns que hai tamén, o sea que moi difícil. Mira que non está aí, non me daba de conta.
Luís Miramontes, un dos ilustres veteranos aquí no concurso do Río Ulla. Leva xa máis de 20 anos. Que tal, como foi o día de hoxe? Bueno, a verdade é que non moi ben. O río non está en unhas condiciones boas para pescar, non? Leva un caudal demasiado alto, non? Hai moita auga. Entón, pois, a verdade é que non se pescaba moi ben. O río non está ben para pescar. Vai con moito caudal. Moito caudal, Mañán toca Ximonde. Sí, home, en teoría é o coto do que tes máis esperanzas depositadas, non? Pero, bueno, a verdade é que as capturas de salmón nestes últimos anos pois non te dan moita esperanza. Pero, bueno, oye, hai que vir a pescar, está claro. E despois de casi 20 anos, Luís, Sí. cales pensas ti que son os problemas para que xa non en Galicia, en toda España, que haxe esta falta de peixe, de salmóns? Home, moitas veces lle botamos a culpa de que os ríos non se coidan, que non se coidan como se deberían de coidar, que non se toman todas as medidas que se deberían de tomar. Pero aparte de eso, penso que ten que haber algún tipo de factores que se nos escapan, non? Desde o cambio climático que afecta as zonas onde se alimentan os salmóns no Atlántico Norte, a sobrepesca que existe en países moi depredadores da pesca como Xapón ou China ou outros países, non? Está claro que hai algo que está disminuindo moito a población de salmón a nivel mundial, non só aquí. Crees que isto podrá ser revertir algún día? Pois dificilmente. Eu a verdade é que non lle vexo moita solución, pero bueno, oye, mentras se pode, pois a afición é grande, ves a pescar, está claro. Eso te iba a decir, inda que non haxa salmón, inda que non se pesque, vir a pescar como non só ir a quitar peixes, verdad? Que sino que toda esta... Sí, é todo o que rodea o concurso, os amigos, as comidas, bueno, as tertulias, o entorno. Que moita xente xa se cita para verse de ano en ano. Pois sí, é verdad que sí, a moita xente a ves de ano en ano, a verdad. Sí, ves a celebrar o concurso, pero inda que non haxa peixes, ves igual con ilusión. Efectivamente, sí. Tamén eres un habitual da festa da Troita da Ponte Nova. Sí, claro. Como viches a festa? Como viches a edición deste ano? Home, a verdade que xa o comentaban ali Taracho e os demais organizadores que vai ser difícil superar ou igualar o nivel que tuvo este ano todo o que é a festa da Troita da Ponte Nova. Pero bueno, non sei como fan que cada ano se superan. Entonces, bueno, a verdade que é excepcional, moi agradable ir ali a Ponte Nova a pescar, todo o que rodea o concurso, o ambiente, o pobo, todo é moi agradable ir ali, a verdade. Suple bastante que haxa pouco salmón ou poucas troitas, pero que van ganando cada vez máis adeptos, xente que vai por vivir esa festa, esa camaradería que tendes. Sí, non, ademais debe de ser verdad, porque nós, como levamos toda a vida indo desde moitos anos, polo menos, pero ven xente de moitos lugares do mundo. Cada vez máis, desde Francia viñeron esta vez. Efectivamente, o campeón do mundo. Tricampeón do mundo, Pascal Coñar, nada menos. E cada un que ven xente xa de certo nivel, non de moito nivel, e todo o mundo comenta o mesmo, pois entonces será por algo, non? Entonces a verdade que sí. E que queren volver. Efectivamente. Que van creando adeptos. Que vai repite sempre, sí. Non? Bueno, pois que non se perdaba, polo menos a festa para seguir mirándonos e seguir disfrutando. Efectivamente. Da compañía. Gracias, Luís. Nada, a ti. Estamos a un minuto para que remate o primeiro día do concurso do salmón do Ulla. O río hoxe estaba impracticable, moitísima auga, non había maneira. Certo é que non houbo capturas, pero mañán é o segundo día e os pescadores verán con ilusións renovadas a ver que pasa mañán, que llos imos contar logo. Carallo, cuidado, que non é... Estaban mal pensando ya. No, pero o último toque foi. Home, a poquito a pouco. 36 años lleva con ese chiflo que non é lei. Tienes que dárselo al... Pobre Carlitos, que hai, hombre. Tienes que dárselo al árbitro. Eu quero salir con cara. Te grabando con esa. Pero vai a romper. Teño moito cariño. Ficar mal para andar con esa Teño moito cariño. pesca máis. Teño moito cariño aquí a cara. Vai chiquir podre.
Arestora dá comenzo o segundo día do concurso do salmón do Gulla. Cesario Pardal, uno de los veteranísimos. Cesario, estamos a segundo día del concurso y todavía no se ve ningún salmón. No, las circunstancias tampoco animan a los salmones a buscar los sitios de desove, porque, como decimos en la pesca, que no se ve tanto en coto como en los demás, y que bueno, hubo también un trabajo que sería para me estoy refiriendo sin querer a la rotura de las presas del río Ulla. Los salmones que antes tenían obstáculo para pasar, más bien cuando venía Franco, el último año que vino, que no vino, porque enfermó, estaba yo citado para pescar con él. Pero había peces a montón. Yo recuerdo que el primer día había unos de Padrón que pescaban a trucha y después pescaron a salmón. Bueno, intentaron pescarlos. Estando en una taberna que era muy conocida, le llamábamos la del Funga, allí nos juntamos y se empezó a hablar de los salmones. Dije yo, pero estáis toda la vida pescando y no pescáis nada. Pues hazlo tú, yo lo hago, bueno, me presento, si me mandáis la solicitud, y que me toque el coto de Sinde. Dice, bueno, eres un tal, bueno, me llamaron de todo. Y bueno, pues si quieres apostar algo, y apostamos 1000 pesetas cada uno. Bueno, llega el sorteo, me toca, pude elegir Sinde, y lo primero que hice fue buscar un ganchero. Había aquel chico de Carcacía, que era muy conocido, estaba siempre allí a pie de río. Llega el primer día de pesca, me quedo dormido, sí, y desperté a las 9 de la mañana, ¿no? Sí, estuvimos allí de charla y cuando nos dimos cuenta de que caramba, que se fastidió la pesca. Pero cogí el coche y me marché. Y el otro Vázquez, que era aquel que dijo que le cayera una navaja por la ventana mientras él fue, y un gallo al montar le cortó la cabeza a la gallina. A la gallina. Bueno, bajamos Vázquez del otro Vázquez. Bajamos hacia la playa porque no había agua. Entonces el salmón no estaba abajo, no estaba arriba. Y la apuesta era de que sí iba a coger 3 salmones en la mañana. Y lo tomaron todos de broma. En eso paramos en el refugio, cogemos camino hacia la playa y me montaron allí la caña, hecho, y el primer lance, un salmón. Bueno, aún tengo las fotografías, la fecha en que fue y todo. Y en eso bajan los de Gimonde, suben para desayunar. Y dijeron, sabe Louzao, que lo cuenta muy bien, que se creyeron que era un pescador de truchas, pero que para salmón no valía nada. Pero puñetas,
cuando si nos dimos cuenta estaba con el salmón enganchado. Había un partido del Clubazos que yo había fundado y quería ver el partido, que yo, bueno, ya cogí uno, pero voy a intentar a ver si saco otro. ¡Pum! El segundo. Y pues vimos, claro, nos juntamos en Patos, hicimos una fiesta y ya pesqué salmones, o sea, 3 salmones, 900 y 9600. Y cuando vieron los de la peña de Gimonde, cuando vieron que cogiera los 3 salmones, pues les sorprendió. Y dice, vaya pescador de trucha. Y bueno, y a partir de ahí empezó la guerra, claro. O sea, veo aún tengo un periódico que dice, los que más salmones cogieron fue la peña de Pardal, que cogiéramos 15 salmones o así, en una temporada. Como vemos hoxe o río? Porque estamos no segundo día, cada vez hai menos ilusión nos pescadores de que se pesque un salmón. O día está ben porque non fai moito calor, o sea, non chove, está o día gris, está en perfectas condicións, pero o río está un pouco crecido demais, ¿no?, para que poida salir. Yo ganar un concurso, non sei se os acordáis, con un debón en Couso. Bueno, pues ayer yo tengo debones, dice yo, vino Suso conmigo, mi yerno, y monté a la caña con el debón, y a ver si le pasa como la otra vez, pero no picaron. Y aquel salmón lo había cogido el Couso, y cogí otro salmón en Couso en el Lazareto. Bueno, en la isla, aquella que había, allí cogí otro de un 10 kilos 50. Y a partir de ahí, pues, hasta empecé a pescar con mosca. Es una cosa que es tan bonita pescando con ella que anima a hacerlo. Yo incluso hice moscas de salmón que están sin estrenar, pero están la descendencia ahora aí. Iba a preguntar justamente por eso. Inda que non se pesque un salmón a pescar, veñen moi contentos os pescadores, os participantes do concurso, pero se non hai relevo xeracional, isto algún día non moi lonxe vai ser rematar. Non vamos a ter xente aquí reunida no río Ulla, pero sí que hai xente nova que vai tomando ese relevo, porque vostede ten unha neta, me contaba, que sí que ten ganas de vir ao río a pescar e de poder continuar esta tradición. Sí, hasta el extremo de que fuimos a Asturias, tengo una hija en Asturias, es médico, y tiró conmigo a Plato y a Pichón, iba a entrenamiento, la llevaba yo, claro. Y recuerdo que yo estaba recién operado de colon, y en la defensa, la conociste, bueno, perdón, la defensa, y yo fui a ver los pozos de abajo después del puente, pero resbalaba y veo que María coge el salmón, bueno, no lo cogiera aún, estaba trabajando, y llegué yo y cogimos el salmón, y al día siguiente pescaba Beatriz, la ginecóloga. Digo yo, siempre digo que es la peor hija que tengo,
porque pone a todos a parir. Muy bueno esto. Bueno, creo que gracias a este relevo xeracional, ademais de seguir reunindo xente aquí a carón do río Ulla, podemos perpetuar esta bellísima tradición, este deporte que é a pesca. Jesús Carbia, máis conocido por Louzao, unha lenda viva aquí no río Ulla. Querido almirante, vamos a concluir o concurso, pero parece que o salmón non acaba de aparecer. No, cada paso vai a menos. Eu non sei que pasa aquí. Para mí é que isto de baixar os ríos todos ao mesmo tempo, para mí é que os coño no mar. Porque non ten outra explicación. Ainda acabo de chamar a un amigo meu asturiano e me di igual. Dixenlle eu, José Manuel, que pasa que o salmón, porque aí tampouco hai nada, non hai ningún río, está de capa caída. E a ti que solución lleves a iso? Para min é que os coño no mar, entonces eu non veño ao río. Toda a xente coa que falamos tentan darlle Esa unha é a explicación. explicación que me dou o amigo meu. Sí, cada un ten que tratar de buscar unha explicación lóxica, porque pasa en toda España. De todos os xeitos, ainda que non haxa salmón, a esta festa non faltan persoas de máis de 90 anos, un auténtico veterano, porque a festa é isto, estar aquí, estar no desayuno ás 10 da mañán, cun chourizo, cunha botella de vino. Bueno, eso é maravilloso. E coas historias. Eso de estar cos compañeiros de toda a vida aí, isto é maravilloso. Esa é a festa verdadeira. Forma parte do que é a pesca, porque vou te dicir, o pescador de salmón normalmente é boa xente, Sí. Home, hai un, se cadra un, pero ese xa o deixas para un lado, pero é boa xente toda. Porque se non foran vos, non aguantaban eso de que veñen un ano non pillan, ven outro ano tampouco, e siguen. Por que é iso? Porque teñen aí adentro. E a máis xente boa, porque hai unha certa amistad, o que tes ti é para aquele, para outro, todo así, E que interesante é cando vos poñedes a contar o que foi o Ulla. Ai, bueno, eso xa... Nos seus mellores tempos. Eu cando empecé a pescar con unha cana que tiña meu pai, que eu non tiña cana, a cana que me deu meu pai, pesquei 7 salmóns aquel ano, tiña eu 14 anos. Caramba. Este foi o ano 48, Caramba. E choveu, non? Que orgullo poder ver o Ulla nese estado e agora poder contalo. As novas xeracións, cando vos escoitan, que sensación che dá cando vos escoitan contar estas historias? Había moito salmón, había moito. En ese tempo había salmón. E iso cos aparellos eran malos, non eran como de hoxe, Hoxe hai maravillas de canas, de carretes, de eso. Pero nese tempo, os carretes non había ese que manivela, os carretes parecidos aos que temos agora para a mosca, non é? Carretes redondos, eso. As canas facíamos nós con esta can de bambú, non sabe? Sí. Puñamos as anillas e con eso pescábamos salmón. Non había, cando empecé, non había as cucharillas, había o debón. O debón ti non sabes como é. Non. O debón é un cacharro redondo que leva 2 aletas e giraba. Detrás levaban un celo triple e con eso pescábamos salmón. Que arte, daquela, que arte pescar. Con eso pescábamos salmón. Despois empezamos ca mosca. O sea, normalmente xa o pescador levaba unha caña de mosca e outra de cucharilla, ou de bondes, e collían salmóns. Non había cola de rata, pescábamos con nailos. Con nailo. Con nailo, sí. Un nailo gordo, un nailo do 60, e ao final poñíamos un máis delgado, non? E con eso collíamos salmóns, E que vos parece que o traballo que ten a Asociación do Río Ulla para seguir cada ano reunindo a tanta xente? Eu que sei, é aquilo que deu como dicirche, o deporte ese que ten metido aí. É como o fútbol. Os futbolistas non van, aínda que o equipo del perda, aínda siguen indo a ver se volve a ganar. Exactamente. Poñen o corazón, aí non hai que perder a ocasión. Este pois o que ten o deporte ese é bonito, cuidado, Cando tes un salmón enganchado, non sei que é o que pasa, pero eu vexo que todos
que vexo que xa os salmón e cambian de color, aí hai algo raro. Aí pica, o pescador tamén séntese que pica. Debe ser algo nervioso, unha cousa. Además, é un peixe que tens que luchar con ele para sacalo, hai que pelear como mínimo 15 minutos. Hai que entender tamén, Hai verdad? Bueno, sí, tamén, home. Algún quere sacalo á forza e rompillo na e marcha. Te han pasado moito, verdad? Contamos. Claro. Bueno, nos seguiremos vindo cada ano Río Ulla para escoitar as maravillosas historias de toda a xente que aquí se reúne cada ano. Manuel Orrea, outro dos veteranos no Río Ulla. Acaba de rematar o seu turno. Sí, Que tal, como foi hoxe o día? Como estaba o río? o río está bastante alto o caudal, pero o que pasa que por alto que está ao acocharillo, o acebo, xa non diga a pluma, como anda aí Milano, eso. Pero algún peixe debía se ver, non se ve. Non se ve bañar un rabo hoxe, nin onte o vin, nin onte. E o día estaba bon para pescar. Bueno, o día, o está río igual non tanto. Para mí é que non está malo, está oscuro, non está malo, o sol non apreta, o brillante do sol non... Creo que está un día bo, o que pasa é que falta o peixe. Falta. Houve onte un comentario abaixo, que me acabo de enterar eu, que se vira bañar un salmón grande, ou que debía ser un río grande. Acábame de decir o señor Louzao que era unha nutria que veo el, que chapuzou que era unha nutria. Menudo chasco. Xa confundimos os salmóns coas Algún nutrias. confunde o salmón que nutria. E ti a que pescaches hoxe? Pesquei toda a cucharilla onte hoxe, que a cucharilla plumada do número 4. E logo, inda que non haxa pesca, si hai esta reunión de mañán, de tarde, cos amigos. Bueno, eso de vernos, xa non digo máis, pero dun ano, todos aquí xuntos, eso é o mellor que se pode levar desta vida. E como se nota cando falta alguén, verdad? Bueno, eu aquí acabamos de falar hai un pouco, que falou Piñeiro, mas aquí faltan algúns que eu conocía, non é que tovera con algúns que cadran moita confianza a fondo, pero sintinos moito, empezando por Luís Souto. Luís Souto conocía porque estaba casado con unha veciña miña da Porta. E ese era un gran pescador, además de pescador como os outros todos, unhas grandes persoas non despreciando. Eso síntese moito, é como a mi niño, é como máis que faltan aquí. Faltan varios aquí. Por eso cada ano non pode Sí, faltar ninguén. non podemos estar todos xuntos, porque algúns imos pala, eso está claro. Exactamente, Eso está así claro. que seguiremos vindo, Sí. porque o día que faltemos... Porque haxa que non haxa, non perder o afán, a ter aquela esperanza de aguantar, por exemplo, como o señor Louzao, que se fixo só 90 anos, eu fixen este agosto pasado, que é 74, que nací no ano 49, po agosto que ven, este ano, vou fazer xa o 75, e que non quixera máis pedirle a Dios que tovera como vou xa o señor Louzao, con 90 anos, e andarlle lunha caña como lle está dando el. Estou completamente de acordo contigo. E así será, porque o espírito que tes vai che dar esa oportunidade. Pois, pídolle a Dios eso, para min e para todos, non para min, para todos, para todos. E nos que vexamos. Moitas gracias. Ramiro Rei, outro dos veteranos. Leva pescando no río Ulla tantos anos como dende que se iniciou esta festa. Debo de levar uns 47 ou 48 anos de socio. Pois dende os inicios, casi 80 anos, recién operado, e vémote aquí pescando no día de hoxe. Hai que aguantar. Que gusanillo tes dentro, Mentre se poida. Como te paches o río? Bueno, moi alto. O río non está normal para pescar. E vexo que ves preparado, porque mirei por aí que tes como un taburetiño, porque como está recién operado, tes que buscar recursos, porque deixar de vir non queres. Non quero, non. Que o que te trae aquí? Eso é do bicho desde pequeno. Ten máis que ver coa xente que ves cada ano que polo feito de sacar un peixe, porque que ven pescar, ven a pasalo ben. Eso tamén. Van ser compañeros que non se ven máis este día. Este día, así que de ano en ano, esta cita é obligada. Sí. E que te quedas do día de hoxe? Esta máis, outras máis, que ainda vou ir a outro campeonato para fin de mes. Ah, sí? Caramba, ti non paras logo. Aquí ir a Ponte Caldelas, a festa da Troita. E ademais, vexo que te manejas coa tecnología de maravilla. Bueno, eso non é tan ben, pero bueno. Hombre, unha persona da túa idade non hai moitos que se poidan... Para mí vou me arreglando. Para ti é suficiente, pero para os demais é sorprendente, Vexo que viches unha nutria hoxe ou onte? Hoxe. E foches o que lle fixeche a foto? Sí.
que nos enseñou a foto da nutria. No, Bueno, da nutria non, do reo, Do mal que fixa a nutria. do mal que fixo a nutria, eso é. Bueno, pois esperamos que te recuperes moi pronto desa perna, Gracias. porque realmente deixar de vir, xa sei que non vas a deixar por Non, nada. agora vou a parar a outra. Ah, sí? Estou listo de espera. Caramba, que optimismo. Isto é todo un exemplo. Manolo San Martín, presidente da Sociedade Río Ulla. Manolo, como están os ánimos? Estamos no segundo día a piques de rematar a última manga do concurso do salmón e ata agora non hubo capturas. Non, pero os ánimos dos pescadores afortunadamente son impresionantes, o sea, todos os pescadores que están concursando están que ilusión de coller un salmón. E é moi difícil, nin se presta o caudal do río, polo que din os pescadores que entenden do tema, que eu non entendo, e tampouco se presta pois a densidade de salmón, non? Que cada ano aparentemente pois vai a menos. Entón, o que é o tema do concurso, das capturas e de tal, eu creo que xa os concursantes pois o teñen asimilado e recollen, entenden isto como unha festa donde se xuntan todos os pescadores que todos os anos pois coinciden aquí dende fai moitísimos anos. A ver, son uns románticos da pesca do salmón e un romántico sobre todo do concurso do salmón do Ulla. E ti queres que o que non haxa peixes, que non haxa salmón no río afecta a hora das inscripcións? Creo que este ano non tivestedes moito problema, non? Bueno, home, a ver, sempre afecta, non? Porque hai xente que se ven abaixo, coloquialmente, non? E normalmente, pois sempre tiñamos que facer un sorteo para adxudicar os postos do concurso. Este ano, afortunadamente, e oxalá fora así durante moitos anos, pois nós contamos con 48 inscritos para o concurso e este ano pois houve 48 e sempre houve máis e lamentablemente pois cando pasamos de 48 hai xente que se queda fora. Este ano, por un lado, afortunadamente non quedou ninguén fora e por outro lado pois tamén temos que recoñecer que hai unha certa decepción nos concursantes deste concurso internacional do salmón en aguas de Galicia e pois non tuvo tirón que ten outros anos porque ven acarreado de anos anteriores que pois lamentablemente, como pasa non só no Ulla, sino en todos os cotos salmoneiros de Galicia e de España, os de Asturias, que son ponteiros nestos, pois tamén teñen decepcións, non? Pero, bueno, o espírito está aí e os concursantes que temos aquí no concurso do Salmón da Estrada, afortunadamente, pois, o que dixen antes, son uns románticos. Entón, veñen porque é algo que todos os segundos fins de semana de maio en a Estrada hai o concurso do salmón e a xente ven. Teno no calendario xa posto e sellado. Efectivamente. E, independentemente de que haxa máis salmóns ou menos, a todos nos gustaría que houbera máis, pero estes concursantes son uns acérrimos deste concurso e é o que nos está salvando. Si realmente non se consigue que volvan os salmóns ao Ulla, esta tradición non queremos que se perda. A xente quere seguir vindo. En 2 anos cumplides 50 anos, medio siglo celebrando cada ano esta festa. Eu ben sei que na túa cabeza pasan moitas ideas para darlle unha volta a esta festa. Podes decirnos algunha idea que teña xa de cara a esa celebración de medio século? Vale, ben, efectivamente, pois estamos lle dando voltas porque, como en todos os factores da vida, pois tens que ir renovando e tens que ir sacando ideas novas e estamos co tema, estamos lle dando voltas, estamos intentando que isto mellore. Sabemos que no aspecto da pesca pois as cousas están como están e nós, como sociedade deportiva, só podemos organizalo, do resto non podemos actuar nin tomar medidas que posiblemente tampouco as poderemos tomar
Pero sí é certo que nos estamos replantexando o tema do que é a organización e leválo tamén a un aspecto lúdico. De feito, este ano xa temos aí o de Gastrotour do Ulla, que é a primeira vez que se vai, moi interesante, que eu animo a todos os galegos e galegas que se acerquen pola estrada dende o 17 de maio ao 19 de maio, que é o concurso a Festa do Salmón da Estrada, e vamos a ter o Gastrotour, que é unha actividade gastrolúdica no recinto feiral da Estrada, e para que vexan a gastronomía e o turismo que ofrece esta comarca, que eu creo que é moi interesante. E creo que eso é o que se debería explotar un poquinho máis. O mellor tamén coller referencias de outras festas que se fan noutros lugares que poidan inspirar o mellor a sacarlle ese filón, a que non veñan solo por quitar un peixe, sino a disfrutar do entorno, da gastronomía, actividades lúdicas, como ben dís, e que a xente quere pasalo ben. Ni máis ni menos, pero é que somos galegos, o sea, queremos festa, e nos ofrecemos a nosa parte, que é esta, que é o río, que é o concurso da pesca do salmón, e que nos gustaría que, efectivamente, pois aquí se pillaran o cupo de salmóns e que tuveramos incluso que parar o concurso porque chegamos ao cupo. Lamentablemente non é así. Pero tamén hai outra parte, que é a gastronómica e a turística, e a Estrada, afortunadamente, pode ofrecer moitos turistas galegos, e non galegos, pero falo por cercanía, non? Entón, estamos aí dándolle uns toques, eu creo que para o ano xa vamos a facer algo non distinto, pero vamos a ir modernizando isto e actualizando e enfocalo tamén non só que a pesca do salmón en sí, que é moi importante, senón tamén a nivel turístico, a nivel hosteleiro, a nivel do que é o concello, non? E nós estaremos aquí o ano que ven e anos sucesivos para poder vivilo. Moitas gracias. A ti, moitísimas gracias. Gonzalo Louzao é o actual alcalde da Estrada. Primeiramente, noraboa polo nombramento. Bueno, moitísimas grazas. Además, estrenándonos aquí pois cunha das semanas importantes para a Estrada. A semana anterior, precisamente a Festa do Salmón, pois celébrase no entorno, parece natural, inmellorable, aquí no entorno do río Ulla, este concurso internacional que vai pola edición número 46. E, polo tanto, bueno, pois nas últimas horas deste concurso, acabando a ver como chega ao final, a ver se ao final temos sorte e chegamos a ter algún exemplar que saquemos do río, e se non, por nada, disfrutando desta natureza, deste concurso internacional, de tanta zona, tantas edicións, que fan que esta 50 edición da Festa do Salmón pois sexa moi especial, por esa efeméride do dato, do ano, e polo que representa para a economía e para a cultura da Estrada. Que importancia ten o concurso do salmón do Ulla para a Estrada? Bueno, o salmón é o plato estrela, xa lle chaman o rei do río, e polo tanto para a Estrada é pois o rei e o deporte rei na Estrada, en vez de ser o fútbol, é a pesca. Polo tanto, pois todo o que ten que ver co río, pois tanto os deportes acuáticos como a propia pesca, pois fan que, bueno, pois durante todo o ano, pero especialmente pois en estas datas, sexa, bueno, pois moi especial para tanto para os amantes da natureza como para amantes da pesca, arredor pois dunha figura que é o salmón, que, bueno, pois por o que representa para os estradenses non solamente é unha gastronomía, sino pois tamén unha práctica deportiva moi importante. E o feito de que non se pesque salmóns, crees que desluce un pouco a festa? Sí que é certo que o que nos gustaría é que, bueno, cando se fai un concurso é para que alguén o gane, non? E sobre todo xa non é unha cuestión de por que non se pesquen porque sean malos pescadores, sino porque hai poucos exemplares, non? Esa é a preocupación un pouco que quizáis os expertos nos teñen que dicir, a Consellería de Medio Ambiente, os expertos na cara dos ríos son os que máis teñen que falar, pero sí que é certo que é preocupante que igual cada vez menos exemplares, a pesar de estar moi vedados para que non haxa unha invasión dos ríos e que, polo tanto, un produto tan preciado como o salmón estea tremendamente esquilmado dos ríos, sino que precisamente que as medidas que hai, ainda así, que non haxa crías que remonten o río arriba para chegar agora mesmo pois aos momentos nos que tiñamos que ter, pois sí que é preocupante, e eu creo que, bueno, pois deberíamos facer unha
unha revisión a ver a chegar por donde, bueno, pois xa contábame outro día o presidente Manuel San Martín que son 46 edicións porque houve algunha edición que non se celebrou, por lo tanto hai menos edicións do concurso internacional que da propia Festa do Salmón. E nesa época fora porque precisamente había poucos salmóns e decidiran parar. Bueno, pois eu creo que igual temos que facer algún tipo de evaluación e tomar algunha medida porque sí que de verdade que desluce pois unha xornada tan importante como pode ser a que estamos vivindo agora. Crees que desde as institucións poderíase facer algo para revertir este problema? A ver, os ríos son dominio público e, polo tanto, bueno, pois moitos organismos teñen competencia para os mesmos e, polo tanto, pois a natureza e as especies pois teñen que ser obxecto de protección. Polo tanto, bueno, pois dende as administracións eu trasladarei tamén á Consellería de Medio Ambiente nalgúna reunión que teña da preocupación que ten a Estrada, como, bueno, pois o río baña moitísimos concellos, pero a Estrada somos un dos concellos que máis cornisa baña e de que máis vivimos de cara ao río, precisamente nesta zona do concello. Por lo tanto, bueno, pois sí que é certo que as administracións, de alguna maneira, pois debemos tomar nota e ver se temos algún tipo de medida que podemos implementar ou se xa ven directamente domar o problema. Por lo tanto, como o salmón é un animal que recorre tantos quilómetros e viaxa por tantos continentes, a ver cal é o problema deste problema que vivimos na parte final do seu recorrido vital do salmón, que cando chega, na última parte, a chegar onde naceu, que é aquí a parte central de Galicia, aquí na Estrada. Pois sería fundamental poder unir todas as forzas para poder solventar isto e que, dende logo, inda que non haxa salmón, esta festa seguirá se celebrando, inda que hai edicións que non se celebrou por falta de salmón. Estou segura que hoxe en día iso non vai ocurrir porque hai moitísimo ánimo de seguir vindo cada ano, aínda que se clausure sin pesca alguna. Así que por iso, noraboa, e seguir celebrando cada ano con toda esta xente, auténticas lendas que veñen aquí cada ano para contar as súas historias da mellor etapa do río Ulla. Os méritos teñen sobre todo quen organiza este gran evento, que é a Sociedade de Caza e Pesca Río Ulla, que ten, bueno, pois moitísima historia e que dedican o seu tempo libre a directiva en implementar ese tipo de actividades que son, bueno, pois que son complicadas de organizar, pero que teñen tanta repercusión, tanta zona, por toda a Península Ibérica e máis alá. Por lo tanto, bueno, pois hoxe visítanos moita xente. A Estrada é un preludio para o fin de semana que ven moi importante, que vamos a ter moitísimas actividades gastronómicas, deportivas, culturais. Por lo tanto, bueno, pois convidamos a todos a que nos visiten o fin de semana que ven e a seguir, pois eso, que poida ser este concurso, xa digo, como ti dicías, un gran referente e que outros anos agardemos que sea ca mesma ilusión e intensidade, inda que este ano pois, previsiblemente remate sin ningún tipo de captura. Celebramos todas estas iniciativas. Moitísimas gracias. Xosé López, exalcalde da Estrada e flamante conselleiro de Cultura. Primeiramente, noraboa polo nombramento. Moitas gracias. Para ti, estar aquí supoño que será casi como unha obriga. No, é unha tradición, porque eu levo vindo xa moito antes de ser alcalde, tiña na familia bons pescadores que lle gustaba disfrutar destos días e ademais non só que disfrutáramos, sino que viñamos a comer aquí en familia o día de hoxe e a verdade é que, bueno, o levo facendo casi de 35 anos ou máis de 35 anos e é unha tradición, non? A min encántame estar aquí, poder achegarme a saudar a vellos amigos que levan moitos anos participando neste concurso de pescado salmón e sobre todo porque, bueno, é un día importante para a Estrada, non? Iníciase esa semana que remata na propia Festa do Salmón o terceiro domingo de maio e para nós, para a Estrada, sempre foi unha tradición moi importante, a nosa gran festa gastronómica e ademais está moi ben sellada tamén coa pesca e, polo tanto, pues, bueno, disfrutando de un día fantástico e esperando, a ver se a última hora temos a sorte e o gran rei do río pues, nos dá unha alegría de última hora. Sería moi importante que realmente aparecese alguén aí pegando un berro de que hai un salmón, porque o non habelo, crees que desmerece un pouco? Bueno, falábamos agora, non? Eu creo que estes últimos anos, sí, é verdad que está condicionando moito a evolución da festa, e creo que hai ideas en riba da mesa para poder dinamizar e buscar alternativas, non? Está claro que isto ten un potencial enorme, eu creo que cada persoa que ven aquí ao río queda fascinado, non? Polo entorno, pola natureza, por todo o que suponga unha xornada como a de hoxe, pero sí é certo que ao final, bueno, o que ven aquí ven a intentar
coller esa captura, ese salmón, non? En ese caso, pois temos que seguir traballando, temos que evolucionalo, temos que esperar e ver un pouco tamén cales son os indicadores que é o que pasa co salmón, non só aquí en aguas do río Ulla, senón creo que é unha cuestión xeralizada. Ibache decir justamente que non sucede só aquí no río Ulla, en toda Galicia, en toda España. Como se podería, que ideas se poderían aportar para que esta tradición siga por séculos? Bueno, eu creo que a tradición, a continuación da tradición está garantizada, non? Isto é algo que leva moitísimos anos, está no ADN dos estradenses, non só dos estradenses, non? Sino de todos os ribereños, toda a xente que vive no entorno do río Ulla, de todos os concellos, que ademais a semana que ven vamos a facer ese Gastrotour do Ulla, o gran río, un dos grandes ríos de Galicia, non? A estrada ten máis de 40 km de fachada do río Ulla, e desde logo para nós é un recurso fundamental. Temos que intentar unir o que é a tradición do concurso de pesca, coa parte gastronómica, coa parte máis festiva, o comentaba tamén antes o presidente da Sociedade Río Ulla. Creo que hai iniciativas que podemos poñer en marcha. Ese Gastrotour do Ulla, que tamén se vai a realizar, eu creo que pode ser un elemento dinamizador importante, é o que apuntabas ao principio, non? O problema é que é un problema que está reproducindo en todos os ríos galegos, é un problema, bueno, pues que inevitablemente non podemos estar de costas a ese cambio que está habendo no clima, no noso entorno, e creo que aí tamén nos ten que valer para sensibilizar un pouco, non? Que é certo que o noso entorno, o noso medio ambiente está cambiando, está evolucionando, e temos que intentar, bueno, pues ter maior sensibilidade, non, ante esta cuestión. E adaptarse. O que sí está claro é que os románticos nunca deixarán de vir. Eu creo que os románticos teñen que vir porque este sitio é espectacular, increíble, non? E creo que, ademais, por todos, polos que veñen novos, pero tamén polos que levan máis de 40 anos vindo, non? Aquí hai xente que gracias a eles esta festa sigue con vixencia. Creo que tamén, bueno, pues é un recoñecemento a todas as persoas que durante tanto tempo fixeron posible que esta festa pues fose un éxito como era. Na miña noraboa, porque certamente esta xente que leva tantos anos vindo é a que vai conseguir que isto perpetúese nas novas xeracións, porque solo con verse ano tras ano xa vale a pena vir neste entorno. Eu creo que ese é un dos motivos importantes polos que moita xente sigue participando, non? É un día marcado na xenda de todos os grandes pescadores galegos, e ademais como, bueno, son capaces de facer esa piña, porque a parte a pesca ten esa parte máis social, non? O teñen marcado na xenda para reunirse, para disfrutar de un fin de semana. Sería perfecto, maravilloso que ao final se pudera pescar algún salmón, pero eu creo que esa parte social tamén é fundamental, que é unha cuestión que temos que seguir cultivando. Pois noraboa, nós seguiremos anotando no noso calendario para non faltar nunca a esta festa do campeonato do Río Ulla. Señor alcalde, señor presidente da Sociedade Deportiva Río Ulla, autoridades, pescadores, donas e cabaleiros, boas noites. Imos proceder ao acto de clausura do Campeonato do Salmón do Ulla. Trofeo o pescador de maior idade. Ramiro Rei Casais. Trofeo a promoción do certame nas redes. As orillas do Ulla, Salva Ortega. E o último trofeo é para a defensa da pesca. En esta ocasión é para o Centro de Iniciativas e Turismo da Ponte Nova, Taracho Rois. Bueno, a ver, para min é algo especial, non? Porque eu aquí o amigo Taracho
Pois nada, fai que nos conocemos, nada. Falar así. Exactamente. Falar moito por teléfono, por WhatsApp e tal, pero de conocernos. É ben, falar é ben. Sí, correcto. Coincidir en moitas cousas co tema da pesca, non? Este home, que é Francisco Roy, creo que moitos conocedelo, é o presidente do Centro de Iniciativas e Turismo da Ponte Nova e é a persona que organiza a famosa festa da Troita de Ponte Nova, que creo que todos oístes falar dela, e tuve o gran placer de que me invitara este ano a ir á festa da Troita de Ponte Nova, que casualmente foi o 1º de maio, como sempre gai no 1º de maio. Quero aproveitar tamén para invitarvos a que vayades a esa festa, porque para saber o que é esa festa da Troita hai que ir, e hai que ver o traballo que fai este home, a dedicación. Miguel, que lle bota unha man, que xa me ten dito Taracho, que frotou un día unha lámpara, saleu Miguel, e a partir de aí, que lle saleu Miguel Piñeiro da lámpara, pois ilumirouselle todo, non? Un genio grande. Un genio grande. Tamén aproveito para dicirvos aos pescadores que non perdades a oportunidade de concursar na festa da Troita da Ponte Nova, porque hai que vivilo. É unha festa, só di, é unha festa. Que máis dá pescar que non pescar? É unha festa e vamos a pasar ali, verdad, uns días como pasamos este ano tía máis eu e todos os que concurriron a esa festa, verdad? É como os pasei aquí Exactamente. Pois por iso lle vamos a dedicar esta placa, que non leva nome, evidentemente, Miguel. Non só pola festa, sino polo que pon a placa. En reconocimiento a Sociedade Deportiva Río Ulla otorga esta placa en reconocemento ao Centro de Iniciativas e Turismo da Ponte Nova, que representa este home, pola súa defensa e promoción da pesca tradicional nos ríos galegos, que quedamos poucos. Solo quería decirvos unha cousa. Así vou días moi agradables aquí, un compañero deste fenómeno, que eu emociono con esta cousa. Dicirvos que, para que ven, xa ten autobús respetado para ir ao tren. Non vos digo nada, tren. Vamos a fletar un autobús, pero hai que enchelo, Un tren. Con canas podes levar canas, verdad? No, pero para levar as canas outro autobús. Xa está invitado para Martín o alcalde que os cantos que iráis vir, porque, para que ven, a sociedade que preside San Martín, pois vai ser pulita de ouro na festa da Ponte Nova. Así que... E xa para concluir o acto, imos pasar a palabra ao alcalde da Estrada, Gonzalo Louzao. Fin destas dúas xornadas de pesca deportiva aquí no noso concello, agradecervos a todos participar en este concurso con tantísima historia e, bueno, pois o agradecemento, as primeiras palabras quería darlles a directiva desta sociedade que hace pesca Río Ulla, que tivo como protagonismo pois, organizar baixo as súas espaldas algo que non valoramos moitas veces, pero que dá moitísimo traballo, que para que podamos chegar a vivir estas xornadas, pois hai xente con moitas ganas e de forma desinteresada que se empeña en coller o testigo de moita outra xente, que dadevos conta que é a número 47 edición, que viña xente de forma internacional ao noso río Ulla e ao noso concello a Estrada, e, polo tanto, bueno, pois o empeño que temos que ter en conservar medioambientalmente a noso entorno, os nosos ríos e as nosas aldeas que se bañan por ese río,
para que, e moito papel deso teñen os axentes medioambientais, pero moito outro papel tédelo vós, os pescadores. Se non hai pesca, non hai limpeza dos ríos e non hai cuidado medioambiental dos entornos. Parabéns aos premiados que sodes todos, porque levades esa estatuilla imaginaria, e parabéns aos recoñecidos que lle fixemos aquí homenaxe, e agardemos de que, bueno, pois, con ánimos a esa directiva, para o ano que ven, a ver se damos entregado o premio ao pescador que pesque o salmón deste concurso. Por lo tanto, vamos a intentalo, verdad? Veña, moitas gracias.